Un ano máis, os rianxeiros volcaronse coa Virxe do Guadalupe na súa tradicional procesión. A comitiva partía pasada unha da tarde da capela emprazada na Praza Castelao, onde se celebrou a misa solemne na honra da Moreniña. De aí ao Porto, onde máis de 30 embarcacións agardaban á Virxe para seguila no seu tradicional paseo marítimo. A cabeza o alcalde Adolfo Muiños, acompañado do resto de autoridades, que quixeron sumarse tamén a esta homenaxe á Virxe Mariñeira. A verdade é que unha procesión por mar é fermosísima, é unha tradición desde logo pois espectacular e desde logo eu creo que a xente respalda masivamente pois que poidamos disfrutar así dentro da ría de Rianxo. Si, estábamos a verdade esperando polo día este, depois de 2 anos de pandemia, agradecese que se volva a ver este ambiente aquí en Rianxo. Tanto por mar como dende terra, centos de fiéis presenciaron emocionados a procesión, que rematou coa tradicional ofrenda floral ante a escultura da Guadalupe na praia de Tanxil, en homenaxe a todos os mariñeiros falecidos. Moi bonitas, gustame moito. Xa a primeira vez que viñen gustoume e se repetín ca miña fi. Pero de onde ves? Veña de Betanzos. Moi bonito, un precioso día para cambiar. Si, a verdade que estamos esperando a que sala a Virxen e acompañala, pois non vivimos aquí, é un honor. Eu si, é a primeira vez que veño. E que tal, que te está parecendo esta festa? Preciosa, preciosa. Diante queda aínda toda unha semana de festas, que culminarán o próximo venres, coa tradicional cantata da Rianxeira, na que miles de bengalas alumearán unha noite máxica.